A Alameda de Pontevedra converterase este sábado pola tarde no punto de encontro dos amantes das plantas e da cultura verde. A cidade acolle a segunda edición do Plant Fest. Sen dúbida, esta é unha demanda que xa todos os amantes das plantas e creadores de contido relacionado con este mundo verde estaban demandando e nós, como sempre, estamos aquí tamén estudando e estando coas innovacións sempre moi presentes. Quisimos facer realidade este encontro que, sen dúbida, o espazo e a zona Pontevedra é a ideal. Pontevedra xa sabemos que é unha cidade tamén verde. O que comezou o ano pasado como un pequeno encontro de intercambio de escallos impulsado polas responsables de Plántate volve este día 14 como unha cita na que non faltará detalle e pola que o Concello reforza a súa aposta. O ano pasado participamos simplemente na cesión de espazos, pero este ano quixemos impulsar un pouquiño máis o festival e tamén elas diseñaron un programa moi potente que vai a contar con concertos, con food trucks, é dicir, con un espacio de estancia á altura, e a idea é que este festival siga escalando e siga converténdose en un referente da cultura verde na nosa cidade. Haberá obradoiros de pintado de macetas, de plantado de fresas e unha guía básica para o cuidado de plantas de interior. Tamén stands con diferentes marcas e propostas relacionadas co mundo das plantas e charlas a cargo de algunhas das voces máis recoñecidas da cultura verde en Galicia. As actividades serán gratuitas con inscrición no lugar o propio sábado. Non faltará tampouco esa posibilidade de intercambiar escallos con outros amantes das plantas. Digamos que eu teño esta planta na miña casa e podo dividila e levar unha parte, unha fracción da miña planta que teño un fillo ou unha filla para intercambiarlo por outro que haya na mesa. Entón, elixo o que máis me gusta da mesa, intercambio un por outro, así levome un pedaciño de outra planta que verei crecer, e que non tiña na miña colección, e así entre todos, de maneira gratuita e colaborativa, podemos compartir. Haberá ademais concertos, mesmo cunha sesión de música vexetal, a entrega dos premios Plant Lovers e unha zona gastronómica para completar o plan.